Como ya os anunciábamos onte, Badal Televisión está na Feira Internacional de Turismo Fitur en Madrid para asistir ás distintas presentacións dos programas turísticos da provincia de Ourense, en especial do seu destino o Carballiño Ribeiro. Conectamos coa compañeira María Muleiro, que está no recinto IFEMA en Fitur, para coñecer máis detalles desta xornada. Moi boa noite, Maiti. Efectivamente, hoxe atopámonos no recinto de IFEMA, en Madrid, onde se está a celebrar Fitur, a Feira Internacional de Turismo, e onde hai pois unha forte presenza de Galicia, na que temos un stand moi concurrido durante toda a xornada de hoxe. A aposta de Galicia este ano é polo Xacobeo 2020-2021, e tamén centrándonos en Ourense, hoxe o Inorde troixo aquí, pois o que nos toca máis de preto, esa ruta a Vía da Prata, e pois tamén o Camiño Mozárabe, que son pois o que ocupa unha gran parte do sendeirismo de Ourense, e tamén pois que presenta un gran potencial con outras opcións como termalismo ou gastronomía moi abundantes na nosa provincia. A provincia de Ourense está presente unha vez máis na Feira Internacional de Turismo, sendo a primeira gran cita do sector que se desenvolve de maneira presencial. Rosendo Fernández destacou a autenticidade deste itinerario xacobeo o de maior extensión dentro de Galicia e a súa idoneidade para descubrir a través do mesmo a riqueza natural, patrimonial e enogastronómica da nosa provincia. Baixo o título Vía da Prata o Camiño en Ourense por paisaxes experienciales, o presidente do Inorde, Rosendo Fernández, a xerente do Inorde, Emma González, o delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Gabriel Alén, e o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, presentaron este itinerario xacobeo neste dobre ano santo co obxectivo de impulsalo ante prescriptores do sector turístico, destacando as súas potencialidades culturais, patrimoniais, históricas e enogastronómicas. Pois presentamos a Vía da Prata como ese itinerario que vertebra o noso territorio. É o camiño que máis quilómetros ten dentro da comunidade galega, con 200, e máis de 140 se percorren dentro da provincia de Ourense. Entendemos que un produto turístico, ademais, a altura do foro no que nos atopamos, nunha feira internacional, en a que, ademais, pois de promovelo, como ese lugar polo que se percorren pois paisaxes emblemáticas, un patrimonio único e tamén, por suposto, pois augas mineromedicinais e termais como factor diferencial. Vimos facendo xa antes de chegar a Fitur un traballo de entrar en contacto con operadores, comercializadores deste produto turístico para que esta promoción que fagamos poida ter unha repercusión, digamos, a efectos de mercado, non? E contamos pois, xa con colaboradores que están presentando eses paquetes, incluso desde Agudiña, que casi é a entrada do camiño pola provincia, a onde se pode chegar en tren, desde onde se poden facer, por exemplo, os 200 km mínimos requeridos para obter a Compostela en bicicleta, e tamén temos outro fito, digamos, que desde a cidade de Ourense, onde tamén se pode recalar en tren e facer os últimos 100 km do camiño a pé, non? Entonces, entendemos que era pues, un doble ano santo xacobeo o momento ideal para que a provincia de Ourense centrase a súa presentación en Fitur sobre este camiño.